A Xunta convocará case 1.600 prazas de emprego público entre maio e novembro. No Consello do Goberno Autonómico aprobouse tamén a solicitude dun informe sobre o traspaso das competencias para xestionar os permisos de traballo. O Goberno galego ampliará o seu cadro de persoal convocando case 1.600 prazas de emprego público. Dos procesos de acceso libre, 23 corresponden a persoal funcionario, dos cales 5 son parte da Administración Xeral e 18 para a Administración Especial. 4 corresponden a persoal laboral. Ademais, 28 dos procesos corresponden a corpos, escalas ou especialidades de persoal funcionario, cun total de 1.258 prazas e 4 a categorías de persoal laboral, cun total de 334 prazas. Polo que respecta aos postos, para o persoal funcionario son 291 de acceso libre para a Administración Xeral, 245 de acceso libre para a Administración Especial e 722 de promoción interna. Para o persoal laboral, convócanse 334 prazas de acceso libre en distintas categorías. Cerca de 1.600 prazas, casi un número moi cercano ás 1.600 prazas de emprego público. As convocatorias serán, logo de acordo hoxe, inmediatamente entre o mes de maio, que estamos a piques de empezar, e o mes de novembro. Van ser 870 prazas de acceso libre e 722 para promoción interna. 80% son para prazas de funcionarios, 1.258 prazas, diferentes corpos, escalas, especialidades, pero para prazas de funcionarios. E o resto, 334 prazas, para persoal laboral. En total, vanse desenvolver 32 procesos selectivos e a idea, xa digo, empezar a facer as convocatorias agora, é que os primeiros exames arranquen xa este mesmo ano, no mes de novembro. Outros dos puntos tratados no Consello da Xunta foi a solicitude dun informe sobre o traspaso de competencias para xestionar os permisos de traballo. Co fin de dar axilidade ao proceso de contratación de persoas inmigrantes, o Goberno galego pretende asumir unha xestión que xa posúen diferentes comunidades autónomas en España. Acordar solicitarlle formalmente ao Consello Consultivo, como paso previo e necesario, facerlle unha consulta sobre as posibilidades legais do traspaso das competencias para poder xestionar os permisos de traballo e todo o que ten que ver coa chegada de traballadores estranxeiros a Galicia. Primeiro, as posibilidades legais, segundo, o procedemento e tamén o ámbito o que podería afectar esta competencia. Xa digo, un paso previo para poñer en marcha todo o procedemento que despois da resposta do Consello Consultivo, que delimitará o ámbito e a maneira de facelo, iniciarémolo inmediatamente. Isto é unha competencia que xa ten a Comunidade Autónoma de Cataluña, xa ten o País Vasco tamén, e, polo tanto, entendemos que hai razóns dabondo para que Galicia poida ter tamén. A enerxía renovable foi tamén obxecto de debate na xuntanza dos conselleiros. O Consello da Xunta coñeceu esta mañá as conclusións dun informe encargado pola Consellería de Economía e Industria á Universidade de Vigo, que analiza a incidencia do reforzo das redes de transporte e as medidas de repotenciación dos parques eólicos na implantación de proxectos industriais. O Goberno galego venlle demandando de forma reiterada ao Executivo Central que adopte medidas urxentes para o desenvolvemento da rede de transporte de enerxía eléctrica, co fin de dar resposta ao potencial de aproveitamento de enerxías renovables en Galicia e as necesidades de consumo de proxectos industriais que teñen previsto instalarse. Creo que as conclusións son claras, que as necesidades enerxéticas dos proxectos industriais, isto é clave, que se están tramitando e os que poden vir, a capacidade que temos de atraer novos proxectos, están absolutamente vinculadas a que se reforce esa rede de transporte, que é un elemento esencial para o desenvolvemento industrial de España e de Galicia, que a repotenciación impulsada pola Xunta de Galicia vai permitir maximizar os recursos que temos con menor impacto medioambiental posible e que, para facer fronte a todo o proceso de descarbonización e de electrificación da economía, non soamente cabe o aumentar os obxectivos do PNIEC, do Plan Nacional de Enerxía e Clima, non somente cabe facer unha nova legislación industrial, senón que iso ten que ir acompasado con redes de transporte eléctrico que permitan que esa enerxía sexa suministrada aos proxectos e que os proxectos renovables poidan evacuar esa enerxía ao sistema. En canto ao eido cultural, o verán do 2025 estará caracterizado en Galicia como o período estival co maior número de prazas nos campamentos xuvenís.
11.630 rapaces e rapazas poderán acceder a estas actividades de lecer organizadas pola Xunta. Imos facer a maior oferta de prazas que hubo nunca hubo un número tan amplio. En total serán 11.650 prazas para a mocidade, entendida entre 9, idade mínima, e 30 anos, idade máxima. Haberá 8.000 destas 11.650, se digo, cantidade máxima, récord na oferta de plazas. 8.183 serán para campamentos, a maioría dirixidos a nenos e nenas entre 9 e 17 anos. Estancias de entre 8 e 12 días en Galicia e tamén noutras comunidades autónomas en intercambio, igual que virán aquí rapaces e rapazas de outras comunidades autónomas. Existe a posibilidade de facer estas estadías no País Vasco, Extremadura, Castela e León, Castela-Mancha, A Rioxa, Madrid e Cantabria.